A partir desta fin de semana e de forma gradual volverán a celebrarse os tradicionais mercadiños ambulantes nos 4 concellos do Barbanza. A mellora da situación epidemiolóxica foi unha das razóns que levou os concellos á toma desta decisión. Farano ademais con todos os postos abertos dende téxtil a calzado, pasando polos complementos e a alimentación ou as flores. Pois decidimos tamén impulsar a celebración dos mercados. A partir desta semana, finais e comezos da semana que ven, iremos normalizando os mercados, evidentemente, cando falo de normalizar, con todas as normas de protección que teñen que seguir, tanto os usuarios, temas de aforo, temas de control policial dos aforos. Cada un dos concellos irá comunicando as datas de apertura de forma gradual. Así preténdese recuperar este servizo tan importante para os veciños da comarca e tamén brindar o maior apoio aos propios comerciantes ambulantes, un sector que veu moi prexudicada a súa actividade por todas as restricións derivadas da pandemia. É un sector que estaba con moita necesidade de comezar a traballar. Polo seu carácter teñen moi pouca capacidade de acceder ás axudas que están previstas polas diferentes administracións. A apertura dos mercadiños farase ademais de xeito seguro respectando todas as medidas hixiénico-sanitarias en vigor. Dende os respectivos concellos fan un chamamento tamén á máxima complicidade dos veciños para continuar a tendencia do descenso de casos activos, dando así pequenos pasos cara á nova normalidade. Aquí todo o mundo se ten que implicar, porque o que non queremos é que por causa destas aperturas poidamos dar marcha atrás no que é unha línea de mellora de toda a comarca. Entendemos que, efectivamente, vamos buscar que se reabra progresivamente o mercado e outras actividades, o abeiro das normas que a Xunta nos vai dictando, pero, efectivamente, calqueira retroceso pois implicará que as medidas que acabamos de tomar os 4 concellos de reabrir os mercados, que tamén as teñamos que revisar. E non quereríamos revisala daqui uns días, senón que fose unha actividade que permanecera daqui ao verán.